la xente que non votou en maioría con respecto a que votou. Entón, un reto dos que temos, tanto os movimentos sociais como políticos, é chegar esa xente. Chegar esa xente e preguntarlle cousas concretas, é dicir, que cidade queremos para na Coruña? Porque está moi ben falar de cousas así un pouco etéreas, por así decirlo, pero cousas concretas, que cidade queremos? Queremos unha cidade peonil, queremos unha cidade para os coches, queremos un tren de proximidade, queremos manter o noso patrimonio arquitectónico e cultural, queremos unha cidade na que se poida facer deporte na rúa, que non podemos facer deporte na rúa porque apenas hai instalacións, as instalacións que hai son de pago ou moi aloxadas ou pouca, queremos unha cidade nas que os nenos podan xogar na rúa, moitos os que temos nenos, pois ir a deixar os rapaces xogar por aí, pois gusta, non? Por unha cidade que está tomada polo tráfico, non? Tipo de cousas concretas, non? Que podemos facer coas vivendas baleiras, que pode facer o Concello coas vivendas baleiras, non? Ese tipo de cousas ten que entrar no debate, non? Ten que entrar no debate político, os políticos que están aquí tamén ten que estar seguindo o guión que levemos a xente, a cidadanía, eles transmitilo e facelo propio tamén.